e despois chegará a neve. Tamén unha alerta activa nas montañas do leste de Lugo e de Ourense, pero ollo porque esta madrugada a cota de neve baixará a valores baixos, así que as nevaradas podrían localizarse en zonas pouco habituais, como por exemplo Tozón, en fin, zonas baixas. Acabamos así, xa saben que poden seguir informados a través da página web da CRTVG e do Facebook do Telexornal Serán. Terán información das novas de última hora nos boletins horarios da Radio Galega. Perdón, e as 12:30 poden seguir as novas actualizadas no Telexornal Noite pola TVG2. Dentro dos minutos a gastronomía do programa Larpeiros, que teñan unha moi feliz noite. Ata mañá.